Pois o parón eu creo que non beneficia moito a ningún equipo, xa que pérdese un pouco ese espírito de competitividade. Creo que é moi prexudicial para calquer equipo de traiñeiras. Eu creo que podemos facer moi bo papel se remamos ben, pero as condicións do vento e o campo de regatas non parecen moi favorables, pero se remamos ben e se facemos todo o traballo como temos que facelo, pois eu creo que podemos optar a estar nesa primeira tanda. Bueno, sentounos ben para recapacitar un pouco, coller algo máis de remada e acostumbrarnos un pouco máis a unha remada máis solta. E bueno, algo frustrante ao ter moitas ganas de remar. A nosa expectativa é intentar chegar ao máis alto. A ver como funciona o barco, dependendo do campo de regatas, que é novo de todo, é a primeira bandeira. E bueno, a expectativa é chegar ao máis alto. Despois o que pase xa se verá. Bueno, hoy nos fue bastante bien, la virada un poco mal, pero los dos largos hubo muy buenas sensaciones y no bajamos nada el ritmo. Respecto a la cabana, estamos ahí un poco ajustadas, andamos las dos más o menos en la misma línea y va a ser difícil pasarlas, pero no imposible. Fue un largo, el primer largo más o menos se llevó bien, el segundo fue un largo muy duro y se nos complicó bastante. También el tema de que fuese lanzada es más complicado porque siempre que llevas al otro barco al lado, pues tienes un plus para amortiguarte, pero bueno, yo creo que dentro de lo que cabe más o menos seguimos con la misma línea. Más que perjudicar, que no es tan bonita, digamos, no ves al otro barco, no tienes una referencia de cómo vas, siempre es más motivante eso, llevar a alguien al lado. Pero bueno, cada vez nos hemos acercado, estuvimos mirando ahora los tiempos, en la regata del Grove, que claro, no tenemos otra referencia, nos sacaron un minuto y hoy nos sacaron 30 segundos. No sé si ellas tuvieron algún problema o algo, pero bueno, estamos ahí, estamos ahí. Nada, estábamos na boia de salida, non collemos ben a rabiza, salimos, tiñamos o barco enfilado mal, nada, salimos xa con todo en contra, pero nada, remaron máis que nós e por iso nos ganaron. O noso objetivo é disfrutar, e se veñen bandeiras, pois mellor. Nada, felicitar aos demais e xa está. Si na regata do sábado quedáramos segundos polos pelos, fóramos toda a regata adiante e a verdade é que nos quedara un mal sabor de boca porque nos remontaran 7 segundos. O domingo tamén nos gañaron, pero sabíamos que estábamos bastante cerca deles e quixemos dar un golpe na mesa que por fin hoxe o conseguimos. Fixemos unha boa regata, soubemos aguantar, tivemos a sorte de que Cabana se meteu entre nós e Cabo, eso, queiras que non é unha vantaxe para nós que lle recortamos puntos e estamos aí peleando pola liga este ano. O obxectivo é gañar, gañar e gañar. Creo que temos posibilidades, estamos entrenando pa eso, estuvemos todo o inverno entrenando pa eso e témolo que demostrar ahora no verán.